Eu viña a traballar, pero saen a pagar. eu viña a traballar, Pero saen a pagar. Ningún paso atrás cos nosos dereitos. Ningún paso atrás cos nosos dereitos. Non máis precariedade. Non máis precariedade. Temporalidade. Estámonos o noso firme rexeitamento ás modificacións introducidas no sistema de nomeamento de personal interino e contratación temporal da Xunta de Galiza. Consideramos que esta reforma supón un grave retroceso nos dereitos laborais, na conciliación da vida persoal e profesional e nas expectativas de progreso do persoal temporal da Administración galega. Séntense a negociar xa, pero séntense a negociar de verdade. Hoxe aquí damos comenzo a esta loita que non parará ata quebrantar este brazo tortuoso que nos impón a Administración galega.